Ola a todos e a todas. Queremos darvos a benvida á 7ª Mostra do Entroido. Que viva o Entroido! Viva! Que viva! Viva! Eu son Xosé Silva, son del Estedo. E eu son Miriam Nieves, e son de Marrozos. E os dous somos estudantes de primeiro da ESO do IES Lamas de Abade. E imos presentar o noso Entroido do Lamas de Abade. Queremos darvos a benvida aos todos os centros participantes. En primeiro lugar, aos nosos convidados do CEIP, Xaquín Lourenzo Xocas de Bande. Escola Infantil Raiola. CEIP Lamas de Abade. C. Aspanaes. CEIP Pérez Biondi da Estrada. IES Lamas de Abade. CEIP Apóstolo Santiago. C. Manuel López Navalón e CIF Compostela. Benvida tamén ao representante do Concello de Bande e o noso agradecemento máis sincero pola súa colaboración nesta actividade, en particular a Dona Noli, Concelleira de Turismo. Para comenzar con esta primeira parte do Entroido, imos pedirlles ás generaliñas do Obradoiro, de Regueifa da Escola, semente alumnas do CEIP Apóstolo Santiago, que suban con noso ao escenario para darlle benvida aos convidados este ano. Estrela Candales González, Lía Oca Gómez, Xoana Santos Vilela, Irene Azul Álvez de Madureira Simón, Icía Túñez Val e Nuno Gómez Orellana Carro. Un forte aplauso para eles. Bon día a toda a xente. Nos non vimos montar bulla. Dadelle un forte aplauso a generaliñas do Ulla. E digo unha cousa, aquí non é que eu mande. Un aplauso para todas, sobre todo para as de Bande. O que teño no meu corpo, hai é sempre a miña lingua. Hai para falar galego, o idioma da Galiza. E digo unha cousa, e isto non o nego. Nos non falamos alemán, hai que falamos galego. Viva o Entroido de Ourense e Compostela! Viva! Viva o Entroido da Galiza! Viva! En China hai coronavirus. Hai que é como unha gripe. Aquí un virus con corona que se chama Felipe. Isto teño que admitilo. Gústame o compañeirismo. Tamén gústame outra cousa. Iso é o feminismo. Ai, nos non somos adornos. Ai, nos non somos diamantes. As mulleres somos libres, que non somos importantes. Ai, eu digoche unha cousa. Escoitai, nenas e nenos. Non quero eucaliptos porque odio os incendios. Viva o feminismo! Viva! Viva a sanidade pública! Viva! Estamos neste instituto e grande e mola moito. Que viva Lamas de Abade e que viva o Entroido. Coñecemos as merdeiras, elas son che de Vigo, e Urso de Salcedo de Lugo, é o noso amigo. Os de Ourense co seu Entroido. Esperade un momentiño. Cos cigarróns e pantallas e as bombas de Vilariño. E nos vamos a marchar. Hai marcha as generaliñas. Eu teño moita fame e comía unhas tortiñas. Viva a educación! Viva! Viva os profes e as profesoras para que nos poñan mellor nota! Viva!
Para presentarnos o Entroido de Bande, contamos cunha axuda especial. Rebeca do Baño Fernández e Lucía Randino Rodríguez, alumnas do CEIP Xaquín Lourenzo Xocas de Bande. Despois de días de moito traballo, moitísimos, o resultado ídelo apreciar nuns instantes. Queremos agradecer a todo o mundo que participou na súa confección. As avoas, veciñas, nais, profesorado e alumnado do CEIP Xaquín Lourenzo Xocas. Por favor, que suba un escenario Rebeca Lucía. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon, and I'm up all night howling at you. Tables have turned, tables have turned, tables have turned, tables have turned. I used to be chill, now I can't catch my breath. When you say my name, I feel tight in my chest. Can't handle the space, I need you here by my side. You make me sweat in the coldest of nights, yeah. I had control in the driver's seat, but my hands are slipping. Antes de nada, queríamos darlle as grazas a quen nos convidaron a vir ensinar o Entroido a estas terras. Somos os troteiros de Bande. A figura do troteiro é a recuperación doutras máscaras esquecidas. Para que situedes Bande no mapa, decir que é unha pequena vila no sur de Ourense, na comarca da Baixa Limia. A figura do troteiro é moi antiga. Xa o escritor Bouza Brei facía mención nun artigo polo ano 1933. Dende os anos 50, 60 ata os 80 tuvo pouca presenza. Nos anos 80 houve un amago de recuperación, pero foi no 2000 cando volve con forza esta figura o Entroido da nosa vila. E agora, grazas a vos que nos convidastes, hai 40 torteiros máis no pobo, xa que no cole se fixo un taller para que todos lucíramos este traxe hoxe. O traxe ten unha parte estática, formada por camisa branca, calzós de lenzo brancos adornados con hedras, hoxe en día lazos de cores, capa de gancho nas costas, chapeo de palla adornado con espello frontal para espantar as meigas, e postais. As postais antiguamente eran de namorados, pero hoxe en día son postais típicas das nosas terras. Pau, cinturón con chocas ou campanillas e polainas de coiro. E o traxe
traxe de muller leva unha falda adornado con lazos, unha brusa branca, unha toquilla, un gorro de pamela adornado cun tapete. E outra parte dinámica, é dicir, que fai o troteiro? Anuncio entroido de aldea en aldea, desplázase trotando, emprega o pau para faldrear e entra ás casas onde o convidan a comer e a beber. O troteiro na actualidade. Visita as aldeas, sai o domingo e martes de entroido e acompaña no desfile. Ata aquí a nosa presentación do traxe. Agora podedes ver algunhas fotos dos troteiros en anos anteriores polos povos e desfiles aos que acudiron. Queríamos darlle as grazas ás costureiras que de forma desinteresada nos axudaron a levar o traxe hoxe. E grazas a vos por convidarnos. Marcelo, por convidarnos. Marcelo, por favor. Todo ao escenario. Muchas gracias a todos.
Xa imos rematando esta primeira parte da séptima mostra do Entroido. Pero antes de rematar, contamos coa actuación do grupo Abadiño Son e Masas Pandereteiras do IES Lamas de Abade.
E agora escoitaremos o pianista Pedro Cacheiro das Panais. Agora sairá o entroido desta sala para ir buscar aos participantes dos demais centros veciños. Idevos preparando. Porén, non queremos irnos sen antes volver a dar as grazas a todos os colaboradores e participantes pola súa importante contribución. Sen todos eles, esta actividade non sería posíbel. Grazas a Dona Pura Galán, representante da Delegación Provincial Política Lingüística a Coruña. Dona Esther Molina Fernández, directora do CEIP Xaquín Lourenzo Xocas. Dona Rita Iglesias Pampín, directora da Escola Infantil Raiola. Don Alberto Silva López, director do Centro de Educación Especial As Panaes. Dona Dolores Picón García, directora do IES Lamas de Abade.
Don Pepe Miguéns Esparís, director do CEIP Lamas de Abade. Dona María Isabel Porto Tato, directora do CEIP Pérez Biondi da Estrada. Don Carlos Rodríguez Calvente, do CE Manuel López de Avalón. Dona Rocío Candales Romeo e dona Ana Gómez García, do CEIP Apóstolo Santiago. Don Ramiro Esparís San Pedro, director do CIF Compostela. Don Xerardo das Arias Balsa, pola súa valiosa achega. As troteiras e troteiros e demais acompañantes de bande. O Concello de Bande, especialmente a Noli, por todo. Xosé Antonio, César, Manuel e a todos os músicos e músicas do grupo Abadiño Son. O Concello de Santiago. E especialmente a Marcelo. Queredes que viva Entroido? Pois que comece a festa.